O delegado territorial da Xunta na Coruña, Gonzalo Trenor, realizou unha visita ao Obradoiro de Emprego Carnero Valenzuela 2, dedicado á confección e publicación de páxinas web. Na iniciativa financiada pola Xunta de Galicia, cunha achega de máis de 369.000 euros, toman parte unhas 16 persoas, todas elas menores de 30 anos. Son beneficio para os alumnos, beneficio para os concellos e beneficio, por suposto, para a Xunta de Galicia, que o que busca é unha maior formación e unha mellora da empregabilidade dos mozos e das mozas galegos. O alcalde Adolfo Muiños agradeceu a axuda da Xunta para poder desenvolver este obradoiro de emprego, nun sector, ademais, segundo el, con moita demanda nestes momentos. Neste caso é unha das primeiras apostas que se fai no eido máis técnico ou tecnolóxico polo deseño de páxinas web, con unha capacitación, polo tanto, inicial do alumnado pois xa importante, e que con isto adquire un pouco máis de especialización no deseño das páxinas web e, como ben decía o delegado, permitirá que determinadas actuacións que estaban pois así un pouco anquilosadas do Concello alrededor do desenvolvemento digital, pois que melloren. A experiencia para os alumnos no Obradoiro está a ser do máis positiva, e hai xa quen pensa na constitución da súa propia empresa. Pareceme super interesante que se faga este obradoiro, porque os obradoiros que se suelen facer non son así tan técnicos, non? Foi unha sorpresa para min, porque xusto era o que eu quería facer, e dixen eu, perfecto, que é xusto para min, é moi interesante, todo tipo de tecnoloxías, de métodos de programación que estamos estudiando, para a nosa empresa que vamos a montar, pois, ben. Ademais deste de Rianxo, a Xunta ten en marcha nestes momentos 3 obradoiros máis nas comarcas do Barbance e Muros Noia, un deles en Serra de Outes, compartido tamén con Lousame e Noia, outro en Porto do Son, compartido con Ribeira, e outro máis nesta última localidade.